Nesta terceira feira de emprendedoras de Compostela temos tamén outro tipo de expositoras que están neste momento atendendo ao público, como é o caso de Ars Eróticas. Ars Eróticas é unha muller que ven do País Vasco, María Torre, que con outra compañeira da Universidade de Santiago de Compostela crean un espacio para a sexoloxía. Están ubicadas na zona de Santa Marta, tamén desfruta dun espacio de coworking na zona da Plaza Roxa e o que ofrece son un servicio, unha consultoría con moita calidade, con aval científico sobre sexoloxía. Tamén dá formación, dá terapias individuais, terapias de parella e, tamén formación e empoderamento para as mulleres, pois sin tabúes e falando da sexoloxía, de como ela, desde a súa experiencia e do seu coñecemento, ofrece resultados e ofrece un acompañamento pois para todas as preocupacións ou todas as realidades que sufrimos como persoas no aspecto da sexoloxía.